facendo unha pregunta, a ver se é vostede quen de contestar, é a cuarta vez que o intento e nunca recibín resposta. Concretamente, quería saber cales eran as razóns polas que o Partido Popular de Galicia apostaba nos programas electorais de 2009 e 2012 polo traslado de Ence da Ría de Pontevedra. Non pregunto o cambio de posición que vimos todos nos últimos tempos. Pregunto cales eran as razóns expresadas nos programas electorais para pedir o traslado de Ence. E gostaríame que o dixese públicamente. Gostaríame tamén que me nos explicase cal foi a posición da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Galicia ao respecto da aprobación no 2013 da Lei de Protección do Litoral, que había a posibilidade da permanencia de Ence na Ría 75 anos máis, e que deixaba a última palabra sobre esta tan importante decisión para este país no Estado. Cedía parte da nosa soberanía para decidir sobre un asunto como é a permanencia de Ence, que condiciona a economía da Ría de Pontevedra e o modelo forestal do país, deixaba nas mans do Estado. Gostaríame saber cal foi a opinión da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Galicia cando se aprobou un regulamento de aplicación da Lei de Protección do Litoral onde se limitaba unha vez máis a soberanía de Galicia, limitando o informe ambiental o xa contido na autorización ambiental integrada. Señora conselleira, vostedes que se ofenden tanto porque en Pontevedra se declarou persoa non grata a Rajoy, eu pregúntome, como non vai ser persoa non grata o señor Rajoy? Como non vai ser unha persoa que traicionou a súa cidade e o seu país sin consultar a cidadanía, tomando unha decisión que só beneficia a empresa? O 100% dos grupos deste Parlamento, señora conselleira, o 100% dos deputados e deputadas deste Parlamento entraron aquí defendendo o traslado de Ence. E Galiza ve como Ence permanecerá 60 anos máis na ría por unha decisión allea á soberanía popular da xente e determinada polos intereses privados de un grupo de persoas que se vai lucrar a costa do benestar deste país. E aí cando lle pido que recorde por que todos os grupos deste Parlamento apostábamos polo traslado de Ence e por empezar unha etapa baixo outras bases económicas, sociais e ambientais, señora conselleira. Feijó tamén debe de ser persoa non grata, porque el xogou un papel aínda máis vergoñento nesta historia, cedendo toda a capacidade de decisión no goberno de Madrid. Non foi quen de actuar como un presidente do goberno de un país, señora conselleira. Prégolle que conteste as preguntas concretas que lle trasladé. Gracias, señor Sánchez.